Bueno, bo día a todas e a todos. Esta mañá, como saben, tivo lugar a sesión ordinaria da Xunta de Goberno Local, na que aprobamos importantes investimentos para a cidade en materia deportiva, cultural e social, e pasaría a detallar os asuntos máis destacados. En primeiro lugar, referido ao Plan de Equipamentos Deportivos. Saben que a partir dos orzamentos do 2025 e da creación da área de planificación temos os investimentos artellados ao redor de plans sectoriais e dun plan de barrios que na súa primeira fase é 2025-2027. Concretamente, esta mañá, referido ao plan de equipamentos deportivos, demos un novo pulo nesta primeira fase a este plan de millora dos equipamentos. Presentámoslo, recorden, a mediados de outubro. Contempla máis de 6,2 millóns de euros de investimento para renovar instalacións deportivas municipais xa existentes e, ademais, novos espacios deportivos nos barrios. Das 23 intervencións anunciadas de cara a esta primeira fase, xa máis dun tercio están en licitación ou en execución. En pantalla poden visualizar a desagregación das actuacións que ou ben xa están executadas, por exemplo, pista multideporte da Silva, outras que están en execución e tamén as que fomos licitando nas últimas semanas. Como lles decía no mes de marzo do ano pasado que se iba a comenzar a ver o conxunto de licitacións e actuacións con importantes inversións repartidas polos barrios. Agora, a raíz desta Xunta de Goberno, saen a concurso outras dúas novas actuacións. Por unha banda, o acondicionamento dos baixos baleiros situados na antigua finca dos Mariño. É unha actuación de apoio ás actividades do surf, que ten moita relevancia no ámbito deportivo, con moitos practicantes desta disciplina, aí na Rampla do Matadoiro. E, por outra banda, as obras de renovación do anel de auga quente sanitaria no Palacio dos Deportes de Riazor, é dicir, coidar unha instalación deportiva, o seu mantemento, a súa millora. Bueno, entre ambas as actuacións, falamos dun investimento de máis de 200.000 euros. Indo xa ao caso concreto da finca dos Mariño, o Concello ten previsto acondicionar o que son os locais baleiros do Miradoiro Berbiriana, actualmente sen uso, para adecuálos e reconvertelo nun equipamento de apoio á práctica das actividades deportivas que se desenvolven no Matadoiro. Pola súa localización e tamén polas posibilidades que ofrecen os baixos, entendemos que serán moi útiles como espacio de almacenamento de material deportivo para programas que incluyen a actividades acuáticas, de forma singular as actividades relacionadas co surf. Saben que, ademais, esta era unha demanda de colectivos, clubes, persoas que se adican a esta disciplina, e con estas obras de adecuación no local responde a unha necesidade que había, primeiro, porque os baixos levan moito tempo sen uso e é preciso renovar as súas instalacións con intervencións como, sin ir máis lonxe, a propia millora da accesibilidade aos mesmos. Ademais, o proxecto contempla a demolición das particións interiores para que o local sexa máis diáfano de cara aos seus novos usos. No referente ao Palacio dos Deportes de Riazor, hoxe licitamos as obras para renovar o anel de auga quente sanitaria, unha intervención que é fundamental para adecuar as instalacións ás necesidades actuais das persoas usuarias e dos clubes que fan uso do Palacio a diario. A adaptación das infraestructuras do Palacio estáse a facer de forma gradual. Lembrarán, en febreiro deste ano completamos a renovación da súa instalación eléctrica, xa daquela cun investimento específico de máis de 250.000 euros, que permite garantir un mellor suministro de enerxía, é dicir, máis eficiente. E agora damos un novo paso para modernizar o Palacio con actuacións previstas no seu sistema de auga quente sanitaria, ao igual que tamén se fará no campo de fútbol da Leima, onde melloraremos os sistemas de auga quente tal e como xa temos anunciado. Tamén hoxe demos un paso importante, porque, como saben, no mes de xuño demos a coñecer a regularización das concesións municipais,
algo que, bueno, pues, como saben, levaba moitísimos anos sin abordarse. Hoxe demos un paso importante coa aprobación do informe de viabilidade económica, o estudio económico financiero relativo ao campo municipal de golf no campo da Torre. Non? Un paso previo, necesario, son moitos trámites administrativos, todos eles necesarios, que complementa o propio estudio de viabilidade económico que aprobamos en xuntas de goberno pasadas referidas a San Diego e ao Castrillón. É dicir, é o segundo estudio de viabilidade económico-financiera relativa a unha concesión, un paso fundamental e preceptivo para os inicios dos trámites de contratación. Tanto no caso de San Diego e do Castrillón, como no caso do campo municipal de golf, que son dúas concesións que a toda agora ían conxuntamente e que irán de forma separada, licitarémolas no primeiro trimestre do ano 2026. Corresponden pasos previos, desde xuntas consultivas de contratación, informes sectoriais. Temos o fundamental, que son os estudios de viabilidade económica. Agora, este estudio de viabilidade económica sairá a exposición no prazo dun mes, como fixemos previamente con San Diego e con Castrillón, e isto, bueno, pues, contempla, como non pode ser de outro xeito, as melloras no recinto que, no seu momento, pues, deberá acometer a empresa adxudicataria, igual que no caso de San Diego e do Castrillón. Non? O noso objetivo, pues, lógicamente, é promover sempre a práctica de actividades saudables, deportivas, e é unha línea de actuación da política deportiva do Concello de cara aos vindeiros anos. Non? Renovar as instalacións municipais, levaban moitísimos anos sin que se botara man delas, e facelo, pues, de forma sostible e pues, con precios adecuados tamén ao propio mercado que fagan sostible a propia práctica da actividade. Ademais, hai que ter en conta que no caso do campo de golf da Torre pues, é un espacio singular, que non hai outro en toda España destas características e que as propias persoas que fan uso deste campo pues, destacan a súa singularidade, bueno, lógicamente beleza, pero dentro desa singularidade pues, destacar desde logo pues, que é un espacio que non se atopa ningún no resto de España destas características. Non? Por lo tanto, corresponde dar un paso para que neste primeiro trimestre do ano estas dúas concesións pois sexan licitadas e poidamos acometer durante o 2026 pois as obras necesarias para que se milloren as instalacións. Ben, por outra banda, entramos no ámbito cultural, pasamos a intervencións nos equipamentos culturais da cidade. Saben que dentro desos plans sectoriais, é dicir, a planificación que estamos levando a cabo, leva consigo que hai plans sectoriais, o plan de mellora de equipamentos deportivos, o plan de centros cívicos, o plan de recintos culturais. Neste último, o plan de recintos culturais, se contempla unha actuación moi necesaria no Teatro Rosalía de Castro. Pasamos do Palacio de Deportes de Riazor ao Teatro Rosalía de Castro. O Concello tamén se está a mover para dar resposta ás necesidades de millora existente nos principais equipamentos culturais da cidade. Concretamente, falamos dun investimento de casi medio millón de euros, 414.000 euros, que van destinados, pois, a millorar o Teatro Rosalía de Castro. Concretamente, neste caso, o que imos acometer son actuacións na súa cuberta, atendendo ás incidencias, episodios de filtración que se detectaron ao longo dos últimos 10 anos. Non? Compre lembrar que hai unha década, no 2014, un temporal deixou danos importantes no teito do teatro, un temporal que, bueno, pois deixou huella. Non? Daquela levouse a cabo unha actuación para reparalo, unha actuación que se fixo sin empregar os métodos máis aceitados, así o atestiguan os diferentes informes requeridos, facendo perforacións na cuberta de zinc a causa das cales esta pois foise degradando co paso do tempo e comprometendo a súa estanqueidade. É dicir, actuaron para intentar atallar un problema, pero pois no ano 14 ninguén é perfecto e seguramente ca mellor intención do mundo, pero a realidade é que esa actuación tuvo por desgracia, pois, consecuencias ao non actuar cos métodos máis aceitados. A día de hoxe, a causa destas obras do 2014, a cuberta ten perforacións e tamén execucións deficientes en solapes e enselados. Por iso, compre actuar
sobre os exteriores do teito e atendendo ás avaliacións efectuadas, a solución máis viable é executar unha sobrecuberta de zinc sobre a xa existente e mellorar en paralelo os accesos á cuberta para garantir un correcto mantemento da mesma. Iso é o que din os nosos equipos técnicos e, polo tanto, atendendo a eses requerimentos e os informes correspondentes, a nosa previsión é destinar máis de 400.000 euros a esta actuación, sai a concurso co obxectivo de agilizar prazos e intervir no Teatro Rosalía cunha perspectiva de medio e longo prazo, fuxindo de reparacións puntuais que, bueno, pues que moitas veces pois levan a realidades como estas. Non? É unha intervención costosa, pero que persigue pois poñerlle fin a situacións que se repetían ano tras ano e que, bueno, pois que tiñan a propia instalación en jaque. Non? Ben, pasamos á seguinte diapositiva referida aos investimentos nos servicios sociais municipais. Hai que ter en conta que neste plan de barrios 2025-2027 contemplamos inversións por 125 millóns de euros. A idea que temos dentro do goberno municipal, seguindo as indicacións da nosa alcaldesa, é que antes de que remate o ano se este entre a execución e a licitación máis dun 30% xa lanzado e, polo tanto, que estemos a falar de máis de 40 millóns de euros mobilizados para actuacións do plan de barrios. Non? Sin ir máis lonxe, esta mesma mañá vimos tamén de aprobar a senda financiera despois da resolución do Ministerio de Hacienda, pola cal se nos outorgaron máis de 8 millóns de euros do plan de acción integrada dentro da estrategia EDIL, e iso significa pois que tamén mobilizamos recursos dentro do proxecto Conectando a Ronda dos Barrios, que, como saben, está focalizado tanto no ámbito da Sagrada Familia como no ámbito dos mallos. É dicir, estas actuacións por máis de 40 millóns de euros que se terán executado ou licitado durante o ano 2025, pois son a primeira pata de inversións que chegarán hasta os 125 millóns como objetivo. Evidentemente, vamos a intentar chegar o máximo posible. Ese é o plan de barrios na súa primeira fase, pero, bueno, para que quede claro, non só son desexos, sino que en todas as xuntas de goberno estamos desenvolvendo e desgranando ese plan e os plans sectoriais que levan consigo investimentos nos barrios, e xa digo, o obxectivo é que podamos estar ao redor dos 41,5 millóns de euros antes de que remate o ano 2025 e, bueno, e tamén, ademais, tendo en conta pois, todos os barrios da cidade. Non? Concretamente, no referido aos investimentos nos servicios sociais municipais, pasamos a contar o que aprobamos hoxe, que é a saída a concurso do contrato de xestión do Centro de Día Novo Boa Andanza, un contrato ao que imos a destinar un orzamento superior aos 900.000 euros ata o ano 2028, e tamén licitamos o servicio de comedor social tanto no Centro Cívico Novo Boa Andanza como no de Monte Alto. É dicir, un investimento conxunto que chega casi aos 400.000 euros tamén ata o 2028. Cabe recordar, neste caso, o informe do Estado da Pobreza 2025 que, como recordarán, sitúa a Coruña como líder urbano en gasto social en Galicia. Cabe recordar que esta cidade invertimos 125 euros por habitante e estamos á cabeza do gasto social. O acordo que tomamos hoxe pois, profundiza nesas políticas de servicios sociais, de acompañamento, de protección social e, desde logo, reforza pois, o noso compromiso cunha sociedade onde haxa as menores desigualdades posibles e onde acompañemos aqueles que teñen máis necesidades. Non? Creo que non se trata de ser complacentes, pero, desde logo, sí quero reivindicar hoxe que un informe oficial, sitúa a nosa cidade como líder en gasto social no ámbito urbano, é dicir, 125 euros por habitante. Pasamos xa ao ámbito educativo, formativo. Tamén nesta xunta de goberno local vimos de licitar o contrato para xestionar o programa de inmersión lingüística e idiomas do mundo, unha iniciativa que financia o Concello e que xunto
con o que destinamos ás becas Norteamérica, fan que destinemos sobre 1 millón de euros dedicados a fortalecer o coñecemento dos idiomas por parte dos máis mozos e mozas da nosa cidade que, grazas ao orzamento municipal, pois poden reforzar a súa capacidade, a súa capacitación no ámbito dos idiomas. 1 millón de euros en 2 programas pois que xa teñen unha longa tradición e que están funcionando. Pasamos á seguinte diapositiva, que se refire a un asunto importante e ten que ver con o Plan de Prevención de Incendios. Nesta Xunta de Goberno aprobamos a actualización do Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, que dende hai 5 anos afecta a un total de 1.192 parcelas perimetrais ao núcleo urbano, urbanizable e rural. Estimouse oportuno ampliar o plan, incluir aquelas parcelas que están ao redor de edificacións illadas, urbanizacións e instalacións industriais. En todo o noso concello, 37,8 km cuadrados e as súas 5 parroquias, Elviña, Oza, San Cristóbal das Viñas, Bisma e Coruña. Na Xunta de Goberno de hoxe aprobouse esta ampliación que terá que ir ao Pleno para a súa aprobación inicial e tras a publicación no Boletín Oficial da Provincia haberá un prazo de 30 días para alegar. E ata aquí chegou a Xunta de Goberno, ainda que, se adotaron tamén algunhas outras cuestións